Durante unha visita a este espazo protexido afectado por un incendio orixinado o 8 de agosto no concello limítrofe de Chandrexa de Queixa, a responsable autonómica verificou in situ as zonas danadas dentro do Parque do Invernadoiro e comprobou as medidas adoptadas nas últimas semanas no marco do dispositivo activado pola Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático para reforzar o sistema de protección e salvagarda dos espazos naturais protexidos afectados polos incendios forestais. A afección foi mínima e foron quen de facer dende contralumes ata reforzar o operativo por parte da Consellería e moitas veces incluso reforzando o operativo con bulldozers e facendo unhos, pois desanchando, non, o que son os camiños en sí, a virulencia é tal que como se pode comprobar de camiño ata o invernadoiro moitas veces non serve de nada, pero hai que poñer todos os medios necesarios. En concreto, Ángeles Vázquez explicou que para protexer da entrada do lume ao invernadoiro, o seu departamento mobilizou dúas máquinas pesadas que axudaron a repasar os cortalumes existentes e executou unha serie de obras na zona que se declararon de emerxencia para poder realizalas. E despois de apagar os lumes e agardando que a situación meteorolóxica propicie esa estabilidade, pois hai que decir que o presidente da Xunta de Galicia dounos orden a todos os conselleiros que nos puxéramos a traballar pois para revertir esta situación e revertila, estar pois o carón dos concellos, estar o carón das comunidades de montes, estar o carón dos particulares, de maneira que en breve sairán unhas líneas de axuda. Estas liñas serán para reparar infraestructuras de uso público localizadas dentro da Rede Galega de Espazos Protexidos ou reservas da biosfera que resultaran afectados polos incendios forestais.